Bueno, pois moitísimas gracias ao Druida e a verdade é que máis que necesario este tipo de cousas, porque ao final tamén hai que comunicar a cultura. Moitas veces ves un patrimonio e hai que darlle valor. E nada, para rematar as ponencias presenciais temos aquí a Martiño Xosé Vázquez, que todo o mundo coñecerá polo que se está facendo en Larouco. Sí, porque está facendo en Larouco e hoxe vai falar do Castrillón e dos novos datos para comprender a xestión da morte na Idade de Ferro do noroeste ibérico. E, pois nada, xa xo deixo falar e despois hai unha sorpresa, non sei se conectarán os alemáns ou non. Despois, bueno, xa veremos se vai pechar despois Alexandra Seara, así que xa aviso para que se vaya preparando para ser a seguinte. Bueno, boa tarde a todos e todas. Moitas grazas polo convite, obviamente, ao Concello, a Martín. Moitas grazas, pido desculpas por chegar tarde, é o meu sino chegar tarde a todos os sitios. Entón, bueno, eu veño a falar dun caso de práctico, non? Un caso práctico nunha doble vertente, tanto a nivel persoal como do Castrillón, comentaba agora mesmo o alcalde. Nun caso persoal, eu falaba antes o compañero Martín do SOPA, dos compañeros de Saba e de tal. Eu formo parte dunha cooperativa que chamase Xeitura, que nacimos aló por 2012 e aló tamén polo primeiro SOPA que se fixo en Malpartida de Cáceres en 2013. Fóramos premio Maila daquelas, e daquelas andábamos noutras loitas. E digo que é un caso práctico porque esta cooperativa de xestión patrimonial que se chama Xeitura nace no rural, nace nun medio, digamos, tamén pequeno, que neste caso é o Concello de Allariz, e ligado ao patrimonio cultural e aposta en valor do patrimonio cultural como un eixo nodal, non? Aposta en valor en todas as súas vertentes, económica, cultural, histórica, científica, simbólica, etc. E veño a falar do outro caso práctico, do outro caso de estudio, que é este en concreto, o do Castrillón, que está moi ben, e está moi ben acaído ademais aquí, porque está o Concello de Larouco está aquí a un paso, a tiro de piedra, está do outro lado do río. Se estiveste desa mañá ali na ponte, pois hai un paso de pedra. No que levamos traballando dende fins do ano 2020. Precisamente na posta en valor deste enclave arqueolóxico do Castrillón, e aposta en valor nesas 4 vertentes, é dicir, a histórico-científica, que acabou sendo unha verdadeira bomba, a turística e o retorno económico, tamén a simbólica e a estética, bueno, obviamente, non? Entón, poñovos isto aquí, simplemente, agora paso a presentación, porque, bueno, pois por si queredes seguir e ver cousas que se fixeron, hai vídeos aí, que o equipo de voluntariado, isto naceu, digamos, o proxecto naceu no seu día ligado a un convenio coa Xunta de Galicia, non me deixa porque non estou registrado, entón, pero bueno, para que máis ou menos para que vexades aí, nace en 2020, no momento que a Xunta de Galicia concede ao Concello de Larouco unha subvención, un convenio, asina un convenio con el, para a recuperación dun enclave que era o do Castrillón. Un enclave que non se sabía moi ben o que era. Tiña moito valor na comunidade local, dende sempre se sabía que algo ali había, pero non estaba estudiado, non estaba investigado, un pouco se coñecía del, e obviamente estaba protegido en planeamento, como calquera outro enclave deste magnitude. A partir de aí nos empezamos a traballar, empezamos a facer unha serie de intervencións técnicas puramente arqueolóxicas no sitio, e acabou derivando noutros proxectos paralelos, como a creación dun campo de voluntariado que todos os anos traería xentes do Estado e tamén de outras partes do mundo, co hándicap que tivo os primeiros anos o tema da pandemia, e foi pouco a pouco sendo integrado todos os traballos que ali se facían
foi sendo integrado incluso nos programas curriculares dos colexios da comarca, creouse unha unidade didáctica e é o punto de referencia agora mesmo, pasou de non ser coñecido a finales de 2020, digamos, máis alá da propia comunidade local, a que todos os coles, pois xa en 2025 que estamos este ano, pois xa teñen ese material didáctico, o estudian e o integran e o rematar a primavera van ali a facer as visitas, non? Que está integrado, xa vos digo, nos campos de voluntariado, fanse actividades tamén de educación ambiental ligadas ao sitio. Bueno, eu convido vos a que miredes ese Instagram e ese perfil, por si queredes bucear un pouco máis. E agora sí, a presentación, que entendo que é esta. No, esta non é a miña, obviamente. Pero está o pincho metido, sí? Sí. Este. Sí. O Concello de Larouco, se vos dades de conta, nós estamos deste lado do río, aí arriba, eso de Tribes, estamos aquí ao lado, é un concello moi pequeno, un concello que dá as dúas vertentes, dá cara ao norte, dá cara ao río Sil, e cara ao sur, dá cara ao río Viveiro e ao río Xares. Cando nos chegamos, o primeiro que nos chamou a atención era que os altos valores ambientais, naturais que tiña o sitio, sin entrar na parte arqueolóxica, pero todavía ni sequera nos metéramos aí, non tiñamos posibilidade de entrar, xa que a forma de acceso era un xacemento tremendamente inaccesible. Si máis ou menos estades familiarizado con este tipo de mapas, de mapas LIDAR, veredes esa cresta, na parte de abaixo, ese o río, digamos, hai unhas pendentes moi pronunciadas, a terraza en sí era unha terraza moi pequena e tiña moita vexetación, non? Entón, pouco a pouco fomos limpando e podemos ir accedendo, non? Pero o primeiro que nos chamou a atención eran os valores naturais que tiña o sitio. Nos no equipo integramos a un ambientólogo, que era que se encargaba desta parte, e antes falábamos da emerxencia, do debalo demográfico, pero tamén hai outra emerxencia, que é o cambio climático, e como está transformando isto en todas estas latitudes, ademais. E o noso ambientólogo do equipo registrou, por exemplo, esa araña que vedes aí, a número 3, a araña toro, parece ser que a máis localizámola excavando, foi un bo susto porque tiña un tamaño ben grande, a compañeira que a encontrou levou un bo susto, é a araña máis grande da Península Ibérica e é a primeira vez que se rexistra tan ao norte, porque é unha araña típicamente, digamos, mediterránea. É dicir, eso quere decir que a franxa, como sabedes, a provincia de Ourense, estamos entre dous climas, o oceánico, o atlántico, digamos, e o mediterráneo, pero esta zona tamén estános a falar dese cambio, non? Dese cambio climático. Entón, a partir de aí, empezamos a cometer toda unha serie de traballos de rexistro sobre o sitio. Por unha banda había un traballo físico ali, de limpeza, de recuperación, e fixemos un levantamento LIDAR. E aí empezaban a aparecer cousas que in situ non aparecían. Eu a primeira vez que fun con Patricia, a alcaldesa, ali, eu dixenlle, Patricia, eu aquí non che vou poder sacar nada, de verdade, pois porque eu pensei que non iba a haber nada. Era un sitio moi complicado de acceder, con unhas pendentes moi elevadas. Pero claro, a pouco que xa vimos estas primeiras imaxes do LIDAR e que coñecemos o sitio e que os que fixeron o traballo de desbroce, que fixeron unha enchenta de traballo, porque aquelo estaba moi a monte, claro, sacamos, aquí hai un compañeiro Rafa que é arqueólogo e temos traballado moito en Castros, eu non coñezo un sistema defensivo desta magnitude en Galicia, e o levantamento LIDAR e a transformación dos datos o fixo Joao Fonte, e a resposta do Joao, que é un especialista en teledetección, o primeiro que me dixo foi joder, perdón, ele portugués, obviamente non dixo joder, diría de outra maneira, pero menudo fosaco, en realidade. E é que o Castrillón, isto ten pincho. Isto, se lle dou un botón, ilumina, non? Non. Pantalla non ilumina. Non pantalla, vale, bueno, pois nada. Corrato, por favor, corrato. Corrato, sí.
Vale, esta é a fotografía do bo americano, digamos, aquí estamos na metade do século XX, a calidade obviamente non é moi boa, e máis aló de indicarnos que aquí pasaba algo, pois tampouco tiñamos máis información. Este, máis ou menos, é a paisaxe que nos encontramos cando chegamos, unha zona inzada de arborado, de monte baixo, e a partir de aquí xa é o levantamento LIDAR, a modelo digital de terreo e de elevacións, no? E este, digamos que é a radiografía do terreo. Todo isto que vedes por aquí non é natural, é un foso excavado directamente na rocha, no substrato, que combinaba, digamos que esta é a vista dende o norte, que este que vedes por aquí, que se combinaba, por si non fora suficiente, combinouse este foso con outra secuencia de fosos, tamén excavados na rocha, que este que vedes aquí, non? Para delimitar o acceso a unha zona tremendamente inaccesible, xa de por sí, se vos fixades toda esta cresta, non, rochosa que temos por aquí, e eu, que aparecía así dibuixado, é outra imaxe, non? Aparecía así dibuixado por Tomás Vega nas fichas, e eu foi o que lle dixen a Patricia, dixen, isto aquí, o sea, agora sí que hai outra cousa, pero, obviamente, non sei que tipo de xacemento e a min extrañábame moito como un posible castro. Estas técnicas permitíronos, a combinación de técnicas permitíronos discernir, vedes as dimensións deste foso, estamos a falar de 30 metros de altura, 15 metros de ancho, non? E aínda por riba, que sempre digo o mesmo, é dicir, por si isto fose pouco, por si estes fosos fosen poucos, por si a localización tremendamente complicada, con a caída cara ao río, fose pouco, pois alguén decidiu tamén meter cocodrilos no sistema defensivo e meteronlle pedras fincadas, que as pedras fincadas, aqueles que estedes familiarizados con isto, aquí o compañeiro Dávila as coñece de sobra, é un sistema que en Galicia non é tan típico, igual máis no sur sí, que é un sistema para descabalgar, non? Ao inimigo que accede e que ven en cabalo, non? O cabalo non pasaría. Esta é unha ilustración que se fixeron dos paneis, agora así va de salía, que lo está perfectamente balizado, sinalizado, podedes visitalo e perfectamente explicado, non? Entón, claro, o lugar era un reto, xa non sabíamos moi ben o que nos enfrentábamos, non? Esta é unha fotografía do dron a partir da limpeza, non? E a partir de aí empezamos a facer excavacións arqueolóxicas, traballando en pé coa comunidade local, centramos o noso primeiro tiro no que eles chamaban o mostrador. Eles chamabanlle a esta non sei como decilo, pero bueno, digamos, aos restos desta rocha que aquí aparece, chamaban o mostrador porque era o lugar onde dende sempre se iba a comer a merenda, e era o lugar onde os cazadores tamén iban a tomar algo, mentre iban a caza, e eso quere decir que o primeiro estrato todo da nosa excavación arqueolóxica foi un nivel Estrella Galicia, Coca-Cola, gusanitos e todas estas cousas. Entón, decidimos ir aquí porque era o lugar que máis peso simbólico tiña, non? Despois dese traballo previo de escoitar a comunidade local, entre outros, o que lle chaman Pepe o das Pedras, que xa o seu propio topónimo di todo, non? Pois coa boa sorte de que esta sondaxe arqueolóxica deunos unha cabana que o ilustrador representou máis ou menos así, que combina a emerxencia, digamos, o rebaixe, digamos, sobre un substrato rochoso e ao mesmo tempo a construción duns muros. Obviamente na parte de atrás había canteiría e destrozouna. E tivemos a sorte, porque só apareceron un fragmento cerámico, vedes que a pendente é tan pronunciada que queda moi pouco, pero un fragmento cerámico, algún lítico, e eso que vedes aí arriba, ese restiño de carbón que nos permitiu facer unha analítica e datalo. Entonces, deunos as datacións concretas que nos levaba pois eso, máis ou menos ao século I antes de Cristo, que nos falaba xa, entón, dun contexto puramente da Idade do Ferro, o cal, daquel momento, pareceunos unha noticia fabulosa e dicimos, bueno, isto é tremendo, non? A partir de aí empezamos a facer outro tipo de sondaxes para saber como sería de grande o sitio. Esta sondaxe que vedes aquí deu negativa no sentido de que non apareceron estruturas, pero deu, sin embargo, positivo no sentido de que apareceunos un socalco de traballo do viño na zona dende a noite dos tempos. A miña muller
é doutora no mundo do viño e quixeron coller rápido, porque apareceunos unha cepa fosilizada, quixeron collela rápida por si podían facer extraccións de ADN e facer algún tipo de estudios, por todo o tema da filosera, o tema bueno, pues a ver que posibilidades habría, se hai castes tradicionais na zona, etc. Entón tamén vale para outro tipo de análisis. Localizamos parte da muralla exterior e xa integrados, como vimos que o lugar tiña moita potencialidade, empezamos a traballar en paralelo con eses outros obxectivos do sitio e co campo de voluntariado. Antes comentabas que aquí en Galicia eso de que leves voluntarios os xacementos non está moi ben visto. Eu tive unha chamada ao director xeral por esta intervención, porque na imaxe aparecía un voluntario limpando aquelas pedras que ves ali ao fondo. O sea, que tú imagínate como está a cousa. Entón, nos intentamos conciliar as dúas partes, porque nos entendemos que é necesario que haya técnicos, e a resposta que eu lle din a ese director xeral foi: mira, no equipo hai un restaurador, un ambientólogo, un director arqueólogo e 2 auxiliares. E hai voluntarios, pero xa me dirás tú onde está o ratio, non? Bueno, pois para facer esta cata tivemos moito que discutir, non? Pero tivemos a sorte de sacar 2 estructuras, e en concreto esta, que é a que vedes aquí, e todo empezaba a cambiar, porque en realidade as altas pendentes do sitio nos indicaban que a construción fíxose, como se fixo sempre nestas terras, mediante socalcos. Asocálcanse as terrazas, e como a día de hoxe asocálcanse para producir viño, pois daquela asocalcábanse para facer casas e as rúas, e a dinámica era moi diferente, non? E entón, a partir de aí, empezamos a interpretar aquel sitio que simplemente sabíase que algo había, pero non exactamente o que, empezamos a darlle a volta, non? E o que inicialmente era unha escombreira, porque o sitio era unha escombreira inicial, o Concello retomou, a partir de aí empezou digamos, a traballar nel dende unha óptica tamén ambiental, e a día de hoxe ten un circuito de visita. Na parte de arriba hai unha área recreativa con unhas vistas fermosísimas cara a Rede Natura. Esa zona que vedes aí é todo Rede Natura, estás integrado dentro da Rede Natura. Non podemos traballar en determinadas épocas do ano porque é época de cría de águia real, entón hai que respetar, e identificamos os diferentes recintos, o recinto intermedio, o recinto superior, e, bueno, é un lugar que a nivel científico empezaba a dar moitos resultados e empezaba a activarse tamén con eses outros valores, non? E a sorpresa final, e polo que vos digo que si calquera patrimonio ten diferentes valores, o valor científico no Castrillón elevouno por todos os demais, foi en concreto porque nesta estancia tivemos a sorte de documentar e excavar un enterramento baixo o pavimento e dos pouquísimos que están documentados en Galicia. Noutras latitudes son máis normais, pero en Galicia non é así. E é que baixo o pavimento do piso, que aí vedes, no proceso de excavación apareceu esta lousa, que aquí tedes, que cubría, en concreto, aí vedes nesta esquiniña de aquí, que cubría a boca dunha ola que fora depositada ali no seu momento, e que fixemos un proceso de extracción, obviamente tutorizado polo equipo de restauración, e que pudemos sacar a planta que se excavou en laboratorio, e máis ou menos esta sería o perfil e a reconstrucción. Trátase dun pote das orellas perforadas, que como se lle denomina esta tipoloxía, e no momento en que o vin coincide coa datación que nos daba carbono 14 na croa, na parte de arriba. Entonces, en horizonte estaba máis ou menos na mesma, pero eu ni me imaginaba, cando estábamos neste proceso de excavación, que isto iba a ser o que finalmente foi, non? Entón, esa extracción fixose en bloque, sacouse de aí, esa ola levouse ao laboratorio, escavouse no laboratorio, cun detalle extremo, analizáronse todas as terras, vedes aí que fixéronse como diferentes decapados, extrouxemos todo o que ali había e o embolsamos e o diferenciamos, e na analítica química dámanos cousas moi potentes no sentido de que había indicacións de que había posibles restos óseos. Mandáronse ao Instituto de Antropoloxía Forense con Fernando Serrulla, e el analizounos e dixo que había restos óseos no seu interior, e
e isto é fresquiño de onte, que nos chegaron os resultados, por eso está colada esa imaxe, temos tamén a datación concreta dos materiais que había no interior, porque Joao, un compañeiro voso tamén de Coimbra, fíxonos a carpoloxía do que adentro había e dinos que hai un gran de trigo, 2 de cebada, unha fava e unha belota. Si isto era, o sea, si a existencia de restos óseos no interior da ola xa apuntaba que era un enterramento, si aínda por riba, nunha ola tan pequena, aparece tal selección de... porque non é que haya unha filtración de trigo, é que hai trigo, hai cebada, é dicir, hai un depósito intencionado de elementos. Se ainda por riba, isto nos dá a datación máis ou menos ligada ao que antes estábamos vendo, estamos perante un contexto puramente de enterramento. E isto nos leva, e xa remato, porque tamén seguramente me pasei moitísimo, a intentar entender o Castrillón dentro da esfera dos enterramentos da idade do ferro e o coloca precisamente na vanguarda. Por que? Porque un compañeiro, Samuel, que fixo este estudio, un estudio moi recente, intentou analizar os enterramentos dos castros. Aquí sabedes que en Galicia o tema do noroeste, tamén en Portugal, os castros sempre se di que se sabe onde vivían, pero non onde morrían. E, como eso sempre se dixo, pois, bueno, entonces nunca se discutiu, non? E entón, bueno, pois aquelas poucas persoas que intentaban acercarse a parte de, bueno, pois hai estes tremendos poboados fortificados e viven nestes poboados, ten que haber certas necrópoles ou algo semellante, non? Entón, cando non se sabía que decir, pois máis ou menos utilizábase pois o río, ou os descarnamentos, non? Intentando con paralelos con outros lugares, ou si se queimaban. Bueno, pouco a pouco van aparecendo máis cousas que xa nos van dicindo que tal que non é así. Este compañeiro intentou sistematizar eses enterramentos destas sociedades dependendo se son estruturados ou se son puntuais. Que quere dicir estruturados? Estruturados son aqueles que están orientados para a comunidade, e aí é que aparece o mundo fora dos castros, onde aparecen as tanxas e demais. Hai varios xa referenciados, e isto nos introduce tamén no mundo dos enterramentos en fosa, que aparecen con enxovais, sin enxovais. E no caso do Castrillón, nos enterramentos puntuais. Que quere decir enterramentos puntuais? Pois que é evidente, obviamente teríamos que excavar moito máis, pero é evidente que non todas os habitantes deste poboado daqui do Larouco enterrábanse debaixo da súa casa, non ten sentido, non? Estes enterramentos puntuais están máis ligados pois con enterramentos infantís, con ritos fundacionais ou asociados á primeira pedra, non? E neso parece ser que o Castrillón encaixaría moito mellor que o resto. Cal é a diferencia do Castrillón cos 6 casos coñecidos en Galicia? Que o feito de telo escavado con tanto mimo e utilizando todas as técnicas a nosa disposición é que non se escapou nada, non se escapou ningún grande terra, analizándose as terras, analizándose os carbóns, temos as datacións concretas e coloca o Castrillón a este lugar que hai 3 anos non o coñecía ninguén, a día de hoxe, e no que é a discusión científica, digamos, para o mundo do enterramento na idade do ferro, que é un tema quente, o coloca en primeira orde do día. Entón, conseguimos algo que hai 3 anos era impensable. Era un lugar que era un monte, que hai 5 anos era unha escombreira, e a día de hoxe, no traballo combinado do Concello, a Xunta, a comunidade local e o equipo técnico, pois fomos quen de crear un equipamento cultural, non, accesible para a propia veciñanza, e o paseo por todos os veciños de Larouco achéganse ali. Obviamente non se meten hasta baixo, pero sí que se queda na área recreativa superior. Despois é un produto turístico que atrae, que é unha vía de acceso a Ribeira Sacra, por aí se accede. Entón creouse todo un soporte de sinalización para guiar ao visitante. Despois, todo o diseño que se fixo no interior do xacemento arqueolóxico
fíxose en base a criterios da disciplina da interpretación patrimonial. Que quere decir isto? Que os técnicos estábamos detrás, pero en realidade nós non diseñamos nada. Eso que vedes aí son ilustracións dun ilustrador, pois porque para min todo sería importante, e o ilustrador colle a esencia. Cando el fixo esa imaxe final, que non se pode ver, esa imaxe final que estaba unha parella enterrando a ola, el fixoa para poñer un panel, vos vades ahora mesmo a cabana e tedes ali, el fixoa cando nós todavía non tiñamos as analíticas e os resultados. E eu, como arqueólogo, non, porque todavía non sabemos se é exactamente un enterramento, el saltou ese paso e el xa creou unha ilustración e evocou ese enterramento. Despois, é un lugar integrado dentro dos plans formativos, o que falábamos antes da necesidade tamén de coñecer a historia local. Todos os rapaces da comarca a día de hoxe suben ao Castrillón unha vez ao ano, creáronse unidades didácticas e agora mesmo, digamos que estamos xa na fase seguinte, que é a da convivencia con outro elemento que deixei de caer desguello, que é aquelo Rede Natura. E tanto é así que Rede Natura que o circuito tanto se pisa que vai desgastando, entón eso obrigou o ambientólogo a que hai determinadas zonas que ten moito valor natural ás que non se poda acceder. Entón, bueno, eu creo que sirve como exemplo un pouco, e xa remato, do que un proxecto de valorización pode chegar a crear para concellos rurais, como neste caso o Concello de Larouco. Grazas e perdón polo...